Boa tarde a todos e a todas. Eu son Laura Filloi, xornalista de Gueciencia. Douvos a benvida á terceira sesión do ciclo Ciencia en Feminino, que organiza Gueciencia en colaboración coa Deputación de Pontevedra para conmemorar o 8 de marzo, Día da Muller. Para iso celebramos ao longo de todos os mércores do mes de marzo entrevistas, mesas redondas, charlas coloquio para falar de temas tan variados como o teito de cristal, a perspectiva de xénero ou a situación da muller na ciencia. Comezamos o 8 de marzo cunha entrevista á neurocientífica Sonia Villapol e seguimos o día 15 de marzo cunha mesa redonda na que contamos coa participación da informática Ana Freire, da matemática Rosa Crujeiras e tamén da bióloga Vanessa Valdeiglesias. Con elas abordamos como espertar as vocacións científicas entre as nenas. Hoxe é o turno de Victoria Lareu, catedrática de Medicina Legal da Universidade de Santiago de Compostela. Con ela abordaremos tamén todas estas cuestións, a situación da muller na ciencia, como superar o teito de cristal e, sobre todo, tamén como superar todas esas desigualdades que aínda perviven no ámbito científico. Podedes ver todas as entrevistas, todas as anteriores e incluso esta nas nosas canles de YouTube, pero tamén en todas as plataformas de podcast, dende Spotify ata a iVoox, que podedes ver na nosa páxina web. Antes de afondar un pouco máis nesta entrevista con Victoria Lareu, imoslle dar paso á nosa anfitrioa Ana Mejías, deputada de Novas Tecnoloxías, que ven en representación da Deputación de Pontevedra. Boa tarde, Ana. Bos días a todas e todos, un placer para min estar compartindo este espacio hoxe no nome da Diputación de Pontevedra e da súa presidenta Carmela Silva para seguir avanzando neste programa de conferencias, mesas redondas, ciencia en feminino, que se fai coa colaboración de G-Ciencia, xornalismo e divulgación. E hoxe coa presencia dunha muller referente no eido científico, unha muller extraordinaria, porque sabemos que hai moitísimas mulleres hoxe traballando no campo da ciencia e da tecnoloxía no presente, tamén foron moitas no pasado, invisibilizadas, e queremos que sexan moitísimas no futuro. Por iso queremos inspirar e motivar as rapazas para que descubran o mundo STEM, o mundo da ciencia e tecnoloxía, como proposta de futuro. Quero presentar a María Victoria Lareu Huidobro. Ela é catedrática de Medicina Legal e dirixe o Instituto de Ciencias Forenses Luís Concheiro da Universidade de Santiago dende 2007. É licenciada en Medicina pola USC e continúa a súa formación en diferentes centros de investigación de especial relevancia en Medicina Forense, como Instituto Medicina Legal de Coimbra ou o London Hospital College. O seu currículum é extensísimo, extraordinario, pero quero amosar a brillantez desta muller a través de algunhas das súas verbas. Na ciencia, a muller ten unha labor importantísima, e eu vexo todos os días. Non hai nada que faga un home que non poida facer unha muller. A ciencia non ten sexo. Somos persoas traballando nun mesmo campo e a sociedade ten que estar educada para non ver o sexo, senón a unha persoa que traballa na ciencia. As mulleres non temos problemas para alcanzar os obxectivos que nos propoñamos e hai que volver a reescribir a historia para poñer no seu sitio a todas aquelas mulleres que tanto traballaron na ciencia, que houbo moitas, pero que están invisibilizadas. Bueno, pues, dende a Diputación de Pontevedra estamos absolutamente comprometidas e comprometidos para que estas mulleres invisibilizadas pois salgan á luz, teñan o lugar que lles corresponde, e grazas a mulleres como María Victoria Lareu e ao seu exemplo, como referente podemos conseguilo. Queremos decirlle ás rapazas e a todas as mulleres que non teñan medo en perseguir os seus obxectivos, que a ciencia, a tecnoloxía, a sociedade, o progreso nos necesita. Moitísimas grazas a mulleres como María Victoria Lareu por o seu exemplo, e tamén a G-Ciencia Divulgación por facer posible este espazo de permitirlles ocupar o lugar que lles corresponde. Moitísimas grazas. Moitas grazas, Ana. Dámoslle, entón, a benvida a Victoria Lareu. Boa tarde, Victoria, como estás? Boa tarde, moi ben, encantada de estar con vos esta tarde.
Antes de comezar dunha vez, non, con esta entrevista, onde imos falar non só da túa carreira profesional, senón da situación, non, da muller na ciencia co gallo, non, deste 8M, deste 8 de marzo, imos falar un pouco dese currículum para todas aquelas persoas que aínda non te coñezan. María Victoria Lareu Huidobro nada en Santiago de Compostela, licenciouse en Medicina e Cirurxía pola Universidade de Santiago. Tamén se formou en centros internacionais de recoñecido prestixio, como o Instituto de Medicina Legal de Coimbra e o London Hospital College. En 2007 obtivo o cargo de catedrática de Medicina Legal pola USC e posteriormente foi denominada directora do Instituto de Ciencias Forenses Luís Concheiro, que segue a liderar na actualidade. Unha das súas achegas máis importantes á ciencia forense foi a aplicación pioneira no campo dos marcadores xenéticos STR. Serven para predicir a ascendencia bioxeográfica e as características físicas. Convertéronse en novos marcadores da xenética forense e actualmente empréganse ampliamente neste campo. Ademais, cabe mencionar que Victoria Lareu foi galardoada no ano 2021 co premio María Josefa Bonenburger, que outorga anualmente a Xunta de Galicia para recoñecer o labor científico das mulleres galegas. Así que, sen máis dilación, Victoria, comezamos con esta entrevista. Levas 10 anos á fronte do Instituto Ciencias Forenses, Luís Concheiro. Cada vez é máis habitual que as mulleres ostenten cargos de poder na ciencia? Bueno, eu penso que cada vez máis habitual e será o normal dentro de pouco tempo. Tampouco é un cargo de poder, por así decirlo, é un cargo de organización e de buscar os cartos para facer a investigación, etcétera, etcétera. Moito poder non temos, pero bueno, estamos aí, eu penso que as mulleres chegará o momento que non falemos desto, que sexa tan normal unha cousa como a outra, entonces penso que é só unha cuestión de tempo. É unha mensaxe bastante esperanzadora, non? Porque un pouco o teito de cristal e o do que se fala, non? De que moitas veces na investigación, na ciencia en xeral, sí que hai moitas mulleres, pero que non moitas ostentan cargos de poder. Tiene unha entrevista que concediches a Que Ciencia cando recibiches o premio María Josefa Bonenburger, que de feito se pode ler na nosa página web, fixeches unha reflexión que me pareceu tremendamente interesante, que a intelixencia non ten teito de cristal. Home, por suposto, a intelixencia non ten teito de cristal, non ten sexo, non ten raza ou etnia, é solamente unha cuestión de oportunidades, penso. Si ti eres unha intelixencia normal, podes alcanzar moitos hitos si tes as ferramentas apropiadas para chegar a alcanzar esos hitos, non? Non importa que seas muller, non importa que seas un home, ou branco ou negro, ou que máis dá eso? Eu sempre digo que se Mozart nacera o millor na África subsahariana, o millor non escribiría as fantásticas obras musicais que nós temos. Por tanto, é unha cuestión de oportunidades. E cales son as oportunidades que necesitamos, por exemplo, as mulleres para acceder, neste caso que estamos a falar do teito de cristal, para acceder a eses postos de poder, non? Dos que estamos a falar. Primeiro, que todo o mundo se dé conta da igualdade. Se nós alcanzamos que nas mentes de todas as persoas non importa o que sexas, home ou muller, para realizar unha labor, xa non hai outra cousa que facer. E despois, lóxicamente, o que decimos sempre, ter as ferramentas adecuadas para desenrolar esos feitos. Se ti eres moi listo, pero non tes, por exemplo, agora na ciencia, un apoio institucional que te permita alcanzar esos hitos, non hai posibilidade. Que máis dá que sexas home ou muller? Nos sentamos nun laboratorio, nunha mesa, lemos artigos, escribimos artigos, temos ideas, as plantexamos nos laboratorios, somos un grupo de xente, nos no noso laboratorio temos homes, temos mulleres, temos máis mulleres que homes. Eu non noto ningunha diferencia, pero isto é real, entre un home ou unha muller. Podo notar diferencias entre unha persoa e outra, pero non entre un home e unha muller, é real, non é algo ficticio, é real. Cando todos entendamos que iso é así, non creo que teñamos xa que falar máis deste tema.
Entón, o gran reto da ciencia, máis alá das diferencias de xénero, está un pouco máis no tema do financiamento, non? Polo que comentas, Victoria. Eu penso que en España temos aínda un problema importante neste punto. Outro día vin unha foto dunhas persoas que estudiaron aquí o bachiller, estudiaron as carreiras universitarias, fixeron as tesis doctorais, fixeron todo relacionado ca ciencia e despois tuveron que emigrar a outros países. Agora que estamos vendo que empresas importantes se van a outros países, dicen, nós estamos facendo o mismo, estamos creando coñecemento en persoas moi válidas que logo exportamos. E isto é unha cuestión de meternos na cabeza que a ciencia é importantísima tanto para o desenrolo dun país, o vemos agora todo o que pasou no COVID, como a ciencia fai que as cousas vayan millor. Entón, os países que fan ciencia desde fai moito e que siguen invertindo en ciencia son punteiros en moitísimas máis cousas, non solamente na ciencia médica, na tecnoloxía, noutro tipo de actividades que fan que un país sea punteiro no mundo. Por tanto, quizás algunha vez teñamos a posibilidade de ter unha financiación que permita a xente que vale ficar aquí. Ti nótalo moito no teu laboratorio? É o hándicap máis importante que temos agora neste momento. Cando tes equipos fantásticos, que cando se acaba as posibilidades de ter contratos de investigación, porque non hai unha carreira investigadora que poda decir unha persoa, bueno, si eu empezo a traballar e traballo ben, e traballo moito, porque tamén iso hai que facelo, traballo moito e teño as ferramentas necesarias, eu podo desenrolar unha carreira científica hasta que me retire. Isto aquí non pasa. Non hai unhos canles para poder decir, bueno, eu vou polo meu camiño e sei que teño unha meta ao final. Entón, iso é moi complicado para a xente supervaliosa que ten que emigrar. Iso é unha pobreza para o noso país. E nós penso que temos que ficar tamén con Galicia calidade tamén na ciencia, porque verdadeiramente vos podo asegurar que hai xente boísima traballando aquí que ten que emigrar. Claro, aparte é que supoño que será un pouco día a día, non, do instituto, e ti que o ves, ten que xerar como bastante frustración ver que tanto esas mulleres como eses homes se ven obrigados a marchar ao estranxeiro, a outros centros de investigación que sí contan, non, con esas fontes de financiamento que non contades vos, e que realmente se perde un talento valiosísimo. Valiosísimo para un país que non nos podemos permitir ese despilfarro. O sea, nos creamos, é como se ti formas completamente a unha persoa e cando está na máxima actividade científica, cando xa coñece todos o ámbito, cando xa sabe moitísimo, pasas a outro sitio que lle quitan todo o rendimento. E vemos directores e directoras en moitísimas institucións internacionais importantísimas que son de aquí. Como non se poden quedar aquí? Marchan porque aquí non hai posibilidade. Entonces, eu penso que cada vez que temos, e logo que a xente que leva os equipos pasa toda a vida loitando para conseguir financiación e conseguir xente que poda traballar. Porque agora ninguén é Leonardo da Vinci. Unha persoa soa, non pode facer nada. Nós somos un equipo de investigación. Eu fago unha cousa, o técnico fai outra cousa, o doctor fai outra cousa, é como un equipo que vai todo a unha. Pero só non podemos facer nada. Por tanto, se non temos unha financiación para os proxectos e unha financiación para os investigadores, isto non ten ningunha continuidade. O sea, a principal reclama, non? Que ti fas para mellorar a ciencia é esa. Penso que saber valorar a xente que temos, tamén podemos ter xente de fora, eu non me leo a iso, lógicamente, os millores, que sea unha meritocracia, está claro, non? Ti por méritos chegas a donde tes que chegar, non importa o sexo, non importa o cor, non importa a nacionalidade, non importa nada, meritocracia. Por tanto, a partir de aí, todo é benvido, pero que os nosos, que teñen esos méritos, non se teñan que ir a outros países para explotar o que nos
fixemos aquí na súa formación. Por tanto, axudar e valorar aos científicos e científicas, lóxicamente, cando falo aos científicos me refiro a todo o mundo, é darlle as oportunidades. O que falábamos ao principio, todo unha cuestión de oportunidades. Se ti tes unha inteligencia normal, non tes que ser un CI e tes traballas, porque hai que traballar moito, eso é verdade. Eu sempre digo que un traballo de investigador non é un traballo de 8 horas diarias, porque levas as cousas para casa, os fines de semana, o mellor tes que escribir un proxecto, etcétera, etcétera. Pero, como te gusta, o faz. Pero se ti traballas, te gusta, obviamente, e tes as ferramentas apropiadas no que inclúe as cuestións económicas, todo flúe. Polo que nos contas, Victoria, hai moitas dificultades, non? A hora de desenvolver unha carreira investigadora, polo menos aquí, non? En Galicia, en España. Ao longo da túa carreira profesional, cales foron as principais dificultades coas que te atopaches? Non sei se o feito de ser muller puido supor nalgún momento un obstáculo ou unha diferenciación cos teus compañeiros. Eu recoñezo que son unha privilexiada a ese respecto, porque tanto na miña casa, cos meus pais, nunca vin unha desigualdade cos meus irmáns. É máis, eu por ser muller sempre tiña algún privilexio. Por exemplo, os irmáns eu sempre tiña unha ventanilla no coche. Logo meus irmáns facían a súa cama como eu, ou recollíamos a mesa, ou facíamos as cousas da casa normalmente. Que moita xente me di, pero eso non sucedía. Tamén o sei. Pero na miña casa tuven esa cousa que é boa, non? E logo, cando cheguei aquí á Facultade de Medicina, que empecé a traballar co profesor Concheiro, co profesor Carracedo, nunca vin tampouco esa desigualdade por ser muller. O sea, que tiven moitísima suerte, pero sí que o vexo noutras situacións. Entón, non sou cega a esa situación, non? Que moitas mulleres son. Pero eu tuven a sorte de que non padecín o machismo, por así decirlo, na miña casa e no meu traballo. Tamén penso que as mulleres tamén podemos decir as cousas e que tamén moitas veces aquí que en Galicia temos un pouco fama de ser un pouco coitados para iso tamén o vexo moito, non solamente nas mulleres, tamén nos homes galegos que vamos pola vida moitas veces como casi de favor. Eso tampouco está moi ben. Entonces, bueno, eu tuve moita suerte, a verdade. Sí. O sea, é unha cuestión de reivindicar, non? É que se hai algo que non é cómodo... Tamén, se ti pensas que é unha injusticia, eu penso que a injusticia se ten que reivindicar que iso é unha injusticia que ten que ser xusto. Eu penso que tamén vai moito na calidade das persoas. Aínda que é moi educacional, evidentemente, as persoas tamén se poden dar conta se fan unha reflexión de que iso está mal porque é injusto. Entonces, e ademais, sabes o que pasa? Que cando ti levas un laboratorio, ti a quen queres é o millor. Claro. Que máis te dá que sea home que muller? Non te fixas neso. Te fixas en que ti queres unha persoa, falo en xeral, de que te leve adiante un traballo e o millor é o que fica, o que sigue adiante. Entonces, o que falábamos antes da meritocracia. Unha persoa que leva un laboratorio, eu sempre lle digo a miña xente, se hai para todos, pero se hai para poucos, quedarán os millores. Eso está claro. Non me importa o sexo, nin a nacionalidade. Pero eso penso eu que o que leva os equipos adiante. A xente traballa moito, está moi involucrada no traballo. Polo menos no meu equipo, a xente somos como unha familia. Tomamos juntos o café, xa como unha norma, porque así falamos do tempo, de outras cosas, e facemos un pouco a familia. E xa te digo, aquí somos máis mulleres que homes. Sí, é unha situación que se dá en moitos ámbitos, non? Sin embargo, é curioso que pese a que moitas veces as mulleres son maioría, non son laboratorios, senón tamén nas carreiras universitarias, os datos reflicten precisamente que as nenas non adoitan escoller profesións científicas. Bueno, profesións científicas depende. Cando falamos de sanitarias, por exemplo, medicina,
temos máis mulleres que homes. Enfermería xa clásicamente casi unha carreira de mulleres. Farmacia tamén. O sea, que depende que carreiras de ciencias. Cando vas ás tecnolóxicas, eu penso que hai máis reticencia das mulleres para ir á carreira tecnolóxica. Para min, todo é cuestión de tempo. Tamén antes en arquitectura había poucas mulleres, agora hai moitas máis. Todavía queda aí nas enxeñerías, eso queda aí un pouco de facer como unha labor para decir, ti podes. Si te gusta, é unha cuestión de vocación tamén. Ti non podes facer unha carreira que polas notas que tes, por exemplo, o que nos pasa a veces en medicina, non? Non hai unha idea de vocación. As carreiras son moi vocacionales porque toda a túa vida vas a traballar neso. Entonces, tes que saber, as nenas teñen que saber e coñecer, por eso tamén é unha labor de educación moi importante, de que van esas carreiras. Porque moitas veces non o saben. Que vai a enxeñería informática, pois lle terán que contar de que vai a enxeñería de caminos, pois de que vai, o civil, que se chama agora. Pois a moitas nenas probablemente lle gusta eso, pero non o saben. Entón, habrá que ter unha educación onde se plantexen todas as posibilidades sin ter en conta os sexos. Pois podes facer isto, entonces... Eso sería, non? O que lle dirías ti a unha rapaza insegura. Unha rapaza, por exemplo, que estea en segundo de bacharelato e que estea dubidando entre que carreira escoller, pois quizáis porque ten certa falta de autoestima e non está segura de se sería capaz, que a veces é un pouco o problema, de levar a cabo unha carreira técnica, non? Iso sería o que lle dirías, Victoria. Eu penso que teñen que pensar que son capaces, todo o mundo é capaz de facelo si pon esforzo en facelo. A cousa non se aprende por ciencia infusa. Ti tes que ter unha capacidade inicial, lóxicamente, por exemplo, se eu me gosta moito a filosofía e son maravillosa en filosofía porque é algo que a mí me atrae, me leva e leo filosofía, levo ensayo, pois o mellor é mellor que fagas filosofía, pero se a ti te gusta moito as matemáticas, a física, é mellor que fagas eso. Penso que é unha cuestión do que a ti te guste, pero tamén do que ti sepas que existe. Unha cousa que non se divulga, que non se ve, non existe. Por tanto, se esa nena toda a vida lle contaron que, bueno, que é mellor que faga unhas carreiras típicas de toda a vida de mulleres e non lle explican que hai outras cuestións tecnolóxicas ou os xogos co que xoga de pequena xa son tamén dedicados a cousas de enxeñería, cousas de arquitectura, cousas... En todo en xeral, que cada persoa ten que saber en que máis... Non todos valemos para todo. Claro. Eu sempre digo, eu non podo ir a desfilar a unha pasarela de moda. Entón, ti tens que saber que é o que te gusta, que é o que verdadeiramente te atrae, e aí poñer todo o teu esforzo. E se iso faz, eu penso que chegas. Chegares un pouco máis tarde, chegares un pouco máis cedo, pero chegas. Pero chegas. Vocación e esforzo. E ferramentas, como sempre. Oportunidades, non? Que era o que dicías. A oportunidade, o querer facelo, o querer preguntarte cousas deso que queres ti facer, o coñecemento de que esas cousas existen e as ferramentas para poder facer. Entón, eu penso que calquera pode facelo. Eu vexo aquí, temos sempre moita xente xoven, e hai xente que ten unha intelixencia moi rápida, e outra xente que é máis lenta, pero todos chegan ao mesmo sitio. Ti podes ir un pouco máis devagariño e chegas. Outro vai máis rápido e chega. Pode chegar antes, pero chega. Dentro da normalidade, non estou hablando dun premio Nobel ni de unha persoa, vale? O sea, que dentro da campana de Gauss desa normalidade, uns chegan antes, uns chegan despois, pero si queres, chegas. E ti, Victoria, sempre tiveches claro a que te querías dedicar? Ti agora que falas non da vocación, sobre todo no campo da medicina, que require, non? É unha profesión que require, dende logo, ter moita vocación. Ti sempre tiveches claro dende nena? Eu sempre tiven claro que quería ser médica. Pero sempre tiven claro que non quería traballar nun laboratorio. Mira onde acabei. Vaya, O sea que
era sempre traballar co paciente, ter esa relación paciente-médico, eu non quería laboratorio porque meu pai era médico e tiña un laboratorio. Non, eu penso que prefiro esa relación médico-paciente. Perdona, porque moitas veces meto aí, moitas veces o que pasou foi que empecé a traballar na miña tesis doctoral no laboratorio e gostoume tanto que tuve a oportunidade, deso falábamos sempre, das oportunidades, de ficar na universidade de un grupo moi importante que era traballar con Ánxel Carracedo, que foi o meu director da tesis, con Ánxel Álvarez Perchós. Entonces, fiquei no grupo. Entonces, empecé a desenrolar a miña labor no grupo, gustoume o que era investigación, o que era non só a investigación, porque nos aquí tamén facemos unha labor social moi importante, porque facemos criminoloxía biolóxica, probas de parentesco, etc. O sea, que con noso traballo de investigación é unha investigación moi aplicada e transferimos todo ese coñecemento para a resolución de problemas xudiciais importantes. O sea, que esa parte a min góstame moito, poder investigar unhas cousas que logo teñen unha repercusión social moi importante. Entón, todo eso, todo este conxunto de cousas me atraeu moitísimo e logo tuve a oportunidade de ficar. Que moita xente ten que marchar. Eu tuve a oportunidade de ficar. Traballei moito, pero o pasei moi ben. Entonces non era como un traballo, era como casi vir a unha reunión con amigos que traballábamos. Vale? Pero esa foi. Pero a miña intención era medicina sempre, pero con doentes. E agora fago medicina, pero unha parte de xenética forense que, bueno, aquí non só somos médicos, creo que a única médico agora no grupo son eu, porque temos farmacéuticas, biólogas, químicos, biotecnólogos, traballamos moito cos matemáticos, o sea que é moi interdisciplinar. A ciencia ahora é moi interdisciplinar. Temos que ter relacións con moitas outras profesións, graduados, para poder chegar a facer o que facemos. Está aí tamén o enriquecedor, non? É o que permite que a ciencia avance tan rápido e de forma tan asombrosa, non? Sí. No, a verdade que traballar aquí é moi enriquecedor por dúas cuestións, porque sempre traballamos con xente xoven que ven a facer a tesis doctoral e que sempre te dá un aire de frescor no ámbito do traballo. Tamén temos doctores xa que fixeron a tesis doctoral con nós e ficaron con nós. E logo traballamos con moita xente a nivel local en Santiago, sobre todo ca Facultade de Matemáticas, pero tamén traballamos moitísimo a nivel internacional con moitos grupos. Entón, eso enriquece moitísimo a maneira de facer as cousas, as discusións son moito máis enriquecedoras, captas cousas de un lado de outro, ti tamén aportas. Entón, eu penso que o que decíamos ao principio, Leonardo da Vinci xa non existe. Vai ser difícil, non, que apareza outro. Non, pode haber algún, pero eu non coñezo. Sempre xente, a relación con outros países te das conta cando eu marchei para fora, porque era un requisito para poder seguir a carreira na universidade, e cheguei a Londres a traballar e logo fui a Birmingham tamén, te das conta de que non é unha cuestión de que sexan máis listos ou máis tontos, non, é unha cuestión de organización, de saber, e aprendes moitas cousas de como se fan as cousas en outros países. Entonces, enriqueces o teu coñecemento, cando pasas por o mundo adiante te das conta do que te decía antes, que non hai teito de cristal para o sexo, nin para a intelixencia, nin para nada, porque ves xente de todo o mundo facendo as mesmas cousas. Entón, eso enriquece moito, te dá unha visión do mundo nada localista, nada como moi aberto e como vendo que todo o mundo é igual. Claro. É unha reflexión moi interesante, Victoria. Pese a iso, segue habendo iniciativas, non, para recoñecer o traballo feminino. De feito, ti sen ir máis lonxe, como dixemos, non, nesta introdución, gañaches o premio María Josefa Bonenburger no 2021, que é un premio que, como dixemos, outorga a Xunta de Galicia anualmente para recoñecer o labor das científicas galegas. Realmente, precísanse máis premios como este?
Eu penso que son premios moi importantes, que estamos moi agradecidas, penso, de recibilo. Gostaríame que os premios non tuveran sexo tampouco. Que fosen, que tuviéramos as oportunidades de que os premios concurriran tanto os homes como as mulleres. Neste momento, probablemente sexan necesario porque aínda as mulleres estamos aí, claro, pero, co decías ti ao principio, aínda non estamos en situacións como de poder ou de xefas de equipos, etcétera, como os homes. Por tanto, para visibilizar que as mulleres tamén traballan na ciencia, que han traballado durante toda a historia, o que pasa que están ocultas. Moitas delas, cando ti les a historia, te das conta de que moitas mulleres que fixeron cosas moi importantes na ciencia non se coñecen. Entón, o que decíamos ao principio, o que non se coñece non se valora. Por tanto, as mulleres sempre estiveron aí, pero moitas veces ocultas, incluso tiñan que chamarse como homes para poder facer cousas, non? Ou iban detrás do que naquel momento o seu marido, as cousas que publicaba o marido eran das mulleres. O sea, eso gracias a Dios, desapareceu. Entonces, é cuestión de tempo que xa non fagan falta este tipo de premios, aínda que agora é importante que se visibilice tamén para decirlle a esas nenas que creen que non se pode chegar porque solamente ven homes, dicir, bueno, pois parece ser que sí. Entonces, penso que son todavía necesarios, pero espero que por pouco tempo. Ata que punto supón un risco que as referentes femininas que temos na ciencia sexan extraordinariamente brillantes? Eu penso, por exemplo, en Marie Curie, non? Que é tal vez a científica por excelencia. Supoño que ten a súa parte positiva, pero tamén a súa parte negativa, non? O que dicías ti, Leonardo da Vinci hai poucos, e Marie Curie supoño que tamén. Eu supoño que Marie Curie ten un valor añadido polo tempo no que ela desenrolou toda a súa investigación. Naquel tempo era case unha quimera chegar a traballar na ciencia así como ela traballou e o que conseguiu. Eu penso que realmente a xente que recibe premios importantes, por exemplo, un Nobel ou algo así, son persoas brillantes. Eso tamén hai que decir. Persoas brillantes que tamén teñen un equipo importante detrás. Claro. Moitas veces os premios Nobel son a ideas importantes que se lle ocurre a unha persoa ou a un grupo de persoas ou que chegaron a un momento de unha investigación que outros non chegan. Por tanto, non creo que sexa un risco. Penso que o importante é que tanto os homes como as mulleres sepan que se pode chegar. Que non por ser muller non te van a dar un premio importantísimo, pois un princesa de Asturias, por decir algo aquí en España, o Xaume I ou algo así, ou o Nobel fora outros premios. O que pasa que tes que ter a idea, saber desenrolala, desenvolvela, e logo ter as ferramentas para facelas e ter unha visibilización dos teus coñecementos, publicalo, saber como vender a ciencia tamén, como vender o que ti fas para poñer en valores o que fas, non? Eu penso que, non, a mí non me parece que sexa un risco que as persoas brillantes leven premios importantes, me parece que é o que ten que ser. E cales foron as túas referentes? Marie Curie estaba entre elas? Bueno, eu penso que Marie Curie é referente científica para todas nós e para todos en xeral, non? Penso que é unha referente, pero eu penso que tamén referentes son as mulleres que non se coñecen mediáticamente. Porque nós en Galicia que vivimos nun matriarcado, que vemos como as mulleres levan moitísimas cousas, levan as casas, traballan fora, etcétera, etcétera, penso que iso é xa algo que temos innato nós, non? As mulleres traballamos e vamos pa diante, levamos as cousas pa diante, e ves as mariscadoras como traballan, e ves as profesoras como traballan, e ves as amas de casa como traballan. O sea, eu penso que aquí en Galicia as mulleres sempre tuveron un papel importantísimo social, nas familias, como, non sei como explicalo. Penso que somos fortes e que sabemos que podemos facer as cousas. Entón, iso tamén é importante.
Me parece que hai tanta xente pola que pois as nosas nais, as nosas aboas que viveron unha época moi difícil e saíron pa diante, esas son referentes reais porque as vives, as podes tocar, son tangibles. Entonces te dan ese empuxón que dices, pois eu podo. Marie Curie é moi importante, xente como ela son moi importantes, pero están como nunha estratosfera. Mentras que as persoas que temos ao noso lado moitas veces nos axudan moito a ver que nos podemos por exemplo, decirlle ás fillas, ti podes, queres facelo, vamos a intentalo. Tampouco é grave que unha persoa intente algo e que non lle saia. Porque moitas veces eu vexo, por exemplo, agora a xente empeza unha carreira universitaria e aos 2 anos se dá conta que non lle gusta. Pois cambia. Claro. Tes dereito a equivocarte. Por tanto, intentalo e o gustarche, inténtao. Si logo ves que non te interesa, ou que non te gosta, ou que non é o que ti esperabas, cambia. Pero penso que temos moitos referentes. Si damos unha voltiña a noso alrededor, temos moitos referentes mulleres de loita. Pois sí, non? Os referentes do día a día, ao final son os que calan máis dentro de nós. Pois sí, cando estudias e ves as mulleres que fixeron cousas, eu nunca o vin como, unha muller que fai algo. O vin unha persoa que fai algo importante. Nunca o sentín como eu, personalmente. Quizás sexa porque nunca vin que me menosvaloraban por ser muller. Eso pode ser que entonces eu non o vexa como, unha muller que non. Ao mellor vexo máis mulleres que non chegan e que deberían estar. Pero bueno. Niso que falas, Victoria, que acabas de falar do matriarcado, non? Creo que hai unha parte moi importante dentro da investigación que é todo o que ten que ver coa maternidade, non? Ti es nai. Moitas mulleres investigadoras, moitas científicas, realmente o que denuncian, do que se queixan, é que teñen grandes dificultades a hora de ser nai, por todo o que ten que ver coa conciliación. E xa non se ser nai, que podemos falar tamén de conciliar os coidados dos maiores, non? Moitas veces, xa non só a maternidade. Ata que punto crees que para ti, non, a maternidade puido supor ou non un obstáculo na túa carreira investigadora? Mira, para min tuven a sorte de ter os fillos tarde. Por tanto, cando eu tuven os meus fillos, tiña moitísima da miña carreira desenrolada. Pero, bueno, tamén me lembro de que cando fun a facer a habilitación da cátedra, que era unha habilitación a nivel nacional a Granada, o día que me subín ao avión, a miña filla cumplía 3 anos. Pero claramente, o hándicap da muller no traballo é ser nai. Porque cambia a maneira de afrontar as cousas, cambia... penso que a sociedade ten que buscar unha solución para isto. Desde logo non hai conciliación familiar. Desde logo a educación é moi importante, pero o que vexo que a xente que traballa comigo que ten fillos, quen se queda na casa cando o fillo ten fiebre é a muller. Ainda o sigo vendo na xente xoven. Por tanto, é o hándicap, que é maravilloso ter fillos, ter fillos ou non telos, vamos, que a min gostoume a experiencia, eso, pero sí que cambia a maneira de afrontar. Eu antes vivía no laboratorio. Antes de ter os meus fillos, vivía, a veces, incluso lle conto a xente xoven, que como traballábamos en cousas que se podían escapar as proteínas na electroforesis, a veces dormíamos incluso nuns petriles que temos aí nas ventanas, xente que era da Coruña ficaba aí dormindo no laboratorio. Quero decir que vivíamos no laboratorio. Cando tes os fillos, o teu tempo ten que concentrarse para unha cousa, concentrarse. Teño unha amiga que sempre di que as mulleres que traballamos fora somos as eternas insatisfeitas. Cando estamos no traballo, pensamos, hai os nenos, e cando estamos con eles, pensamos, hai o traballo. Entón, sempre estamos correndo. E penso que todavía, os homes non están nesa situación. Penso que é unha cuestión educacional, pero tamén unha cuestión, cando tes os bebés, casi instintiva.
un instinto de protección tan enorme que todo o demais pasa como a ter un segundo plano. Cando son bebés, despois non, despois a vida cambia. Pero penso que é o punto clave para que a muller, que hasta unha certa edad está en todos os sitios e facendo as cousas moi ben, desaparezca. Moitas veces desaparece. E tamén é o punto de inflexión donde a unha edade donde ti xa podes empezar a ter postos de responsabilidade que de repente dis, como podo ir marchar unha semana da casa e deixaros, non sei. Penso que tamén está cambiando un pouco esa actitude, pero Sí. por agora non a vexo moi radical. Digamos que aí onde hai que enfocar tamén un pouco os Sí. esforzos, non? E supoño que tamén facilitaría moito ter posibilidades de conciliación. Eso non existe por agora. Din que sí, pero eu penso que aí sí que temos que traballar moitísimo. Si queremos ter unha igualdade real, sí que hai que traballar moitísimo na conciliación. No poder, claro, ti non podes deixar os fillos en mans de calqueira, pero tamén quizá, non sei, para min é dificilísimo. Eso sí que é difícil. Que as mulleres entendan que poden facer calquer cousa dentro da ciencia, non me parece nada difícil. Penso que as nenas están cada vez máis seguras de que poden facer moitas cousas. Pero esa conciliación, cando tes fillos, cando tes persoas maiores que coidar, o que ti decías, non? Que as mulleres tamén estamos moi involucradas nese coidado dos fillos, dos pais, aí sí que temos que traballar, si queremos a igualdade. E para as mulleres que o queran tamén. Claro. Hai mulleres que dicen, pois eu son nai e non quero ser outra cousa. Eu traballo na casa, pero que sexa unha elección, non unha imposición. Eu creo que aí está a clave, non? Que ti poidas escoller que tipo de vida queres ter. Exacto. Pois quero ser astronauta, pois vou a selo. Quero ser ama de casa, pois tamén. Porque as dúas cousas son importantes. Si ti é o que queres facer. Dende logo. Pasamos entón, Victoria, despois de todas estas reflexións tan interesantes que nos deixas, non? Sobre a situación da muller na ciencia e, sobre todo, sobre esta análise, non? Que faz da maternidade e da falta de conciliación un pouco a túa carreira profesional. Sobre todo porque se hai nenas que nos escoitan, se cadra pois tamén expertas neles, non? Algunha vocación. Como dixemos antes, deseñaches algunhas ferramentas básicas, participaches, non? Nese proceso que se usan na xenética forense a nivel internacional. Como cambiaron o panorama do teu campo de estudo? Mira, cando eu empecé a traballar en xenética forense, traballábamos en proteínas, agora traballamos todo con ADN e con epixenética tamén, con cuestións epixenéticas. Pois cambiou moitísimo. O traballo do grupo fixo que se puxeran, que se desenrolaran algunhas técnicas se encontraran algúns marcadores moi importantes para traballar na xenética forense que están agora incluídos en kits que se utilizan en todo o mundo. E a xenética forense, como todo na ciencia, evolui tan rápido e tan intensamente que non se parece para nada no que traballábamos ao principio. O sea, cambiou absolutamente todo. O sea, que moitísimo. Cambiou moitísimo. E cales son os principais retos da xenética forense? Tendo en conta que cambiou tanto e mellorou tanto nas últimas... Mira, a xenética forense o que é unha rama da xenética que o que fai é buscar, analizar, por exemplo, vamos a poñer un exemplo, vestixios biolóxicos encontrados nunha escena dun crimen e comparalos con unha víctima ou con un sospeitoso, por exemplo, non? E non só vale para decir, bueno, esta mostra biolóxica que encontramos pertence a un sospeitoso, tamén vale que é moi importante para decir que non pertence a ese sospeitoso. E sobre todo en países que hai pena de morte, etcétera, cousas así. O sea que é un intento de facer que a xusticia, de algunha maneira, desde a ciencia, poda ser un pouco máis xusta. Porque damos facemos unhos análisis que son moi poderosos porque son con ADN e te van a decir máis ou menos se unha persoa pudo deixar unha mostra biolóxica, por exemplo, semen nunha cavidade vaginal dunha víctima de agresión sexual.
ou unha mancha de sangre nun homicidio, etcétera, etcétera. Entonces, con estos marcadores, nos podemos, si temos unha víctima, temos un sospeitoso, podemos decir, nunca o decimos con 100%, pero con unha probabilidade altísima, altísima, altísima de que esa mostra pertence a un individuo. Agora no que estamos traballando moito é, cando non temos a ninguén con quen comparar, non temos nada, temos un perfil xenético de ADN, pero non sabemos de quen ven. Non temos a nadie con quen comparar. Entón, agora o que estamos traballando moito é en tratar de facer un retrato robot a partir dos marcadores xenéticos que encontramos nesa mostra. Ata agora podemos decir que esa persoa que deixou unha mostra biolóxica, o sexo desa persoa, podemos decir o orixen bioxeográfico con bastante alta probabilidade, o sea, si é europeo, si é africano subsaharano, si é asiático, nativo americano, bueno, sete poblaciones diferentes. Podemos saber o cor dos ollos, o cor do pelo e o cor da pel. E agora, con marcadores epixenéticos, podemos acercarnos á edade desa persoa que deixou esa mostra biolóxica. E agora estamos traballando nun proxecto que nos dou o Ministerio, que é buscar facer como unha máscara a través de diferentes puntos da cara con marcadores xenéticos para poder facer como unha especie de retrato robot. Agora, de unha mostra de ADN sacada, por exemplo, de unha pegada dactilar, alguén ven aquí e toca este bolígrafo e vaise, deixa aí o seu ADN, nós podemos saber todas esas cousas. Entón, a xenética forense evoluiu tanto nestos anos que non é para nada comparable co que facíamos ao principio. Estamos traballando, por exemplo, con restos para identificación de guerras, por exemplo, traballamos para identificar restos da Segunda Guerra Mundial, da Guerra das Malvinas, agora da Guerra Civil Española, o sea, traballamos en moitas cousas con marcadores que, cando eu empecé, impensable. Estamos resolvendo casos agora porque se guardaron as mostras de ADN que se cometeron os delitos fai 20 anos. O sea que se avanzou increíble. Vamos, un salto cualitativo asombroso. Non sei se con mostras que son máis antigas, non con mostras actuais de asasinatos, non que pode resolver, senón con mostras máis antigas, supoño que aí a dificultade estará na degradación das mostras, non? Claro, o problema que temos cas mostras antiguas é que depende como estén conservadas. Por exemplo, tamén hai que decir o que é antigo, porque hai que diferenciar o ADN ancient DNA, lo que llamamos que dunha momia ou algo así, mostras antiguas, por exemplo, os que estamos traballando agora cos da Guerra Civil Española, que son 70 anos. Pero claro, depende como gardes as mostras, se están enterradas en terra, por exemplo, aquí en Galicia, con pH ácido, humedade, etcétera, etcétera, esa cadea de ADN que ten ese mensaxe que nos queremos preguntarlle, nos interrogamos ao ADN, mira, este perfil xenético que aparece aquí pode ser dun familiar desta persoa ou desta persoa. Si ese mensaxe que ten ese ADN está cortado, está degradado polo tempo, pola humedade, polas bacterias, etcétera, etcétera, nos aí o mensaxe o perdemos. Entonces, esa degradación a veces nos dificulta moitísimo o traballo. Por eso, estamos buscando sempre marcadores xenéticos que salten, por así decirlo, a esa degradación. E agora estamos traballando, por exemplo, con SNPs, que son as siglas, todo en inglés, en ciencia. Single Nucleotide Polymorphism, que son tan pequeniños que moitas veces podemos encontralos en mostras degradadas. Entón, esos son marcadores que tamén desenvolvimos aquí no laboratorio e que tamén se utilizan para outras cosas, pero para buscar estes trociños de ADN nesos 3.000 millones de pares de bases, o mellor isto mide 40. Entón, a veces nos encontramos esos trociños íntegros que nos poden contestar algunhas das preguntas que lle facemos ao ADN. Vamos, asombroso.
Sí, estamos moi contentos porque, además, o que che decía antes, que transferimos todo este coñecemento á sociedade, temos casos non solamente de España, sino de fora que tamén nos mandan casos moi complexos que a policía ou os xueces levaban investigando moitos anos que lograron resolverse gracias ao traballo que facemos nós aquí. Entonces, eso é moi gratificante. Non é só investigar, e moitas veces a xente que traballa comigo digo, temos que ter os pés no solo, porque temos que contestar as preguntas que nos van a facer. Esta mostra pode prover desta persoa, etcétera, etcétera. Entonces, sí que estamos contentos. Con esta transferencia á sociedade nos sentimos orgullosos cada vez que se resolve un caso destos tan complexos que solen ser casos moi graves con agresiones sexuais con resultado de morte da víctima, homicidios, etcétera, e xente que, por exemplo, algúns casos de agresores sexuales continuados no tempo que levaban facendo 18 anos con moitísimas víctimas, eso. Entón, cando ti logras aportar un pouquiño a esa investigación é importante. É tamén moi importante o que decíamos ao principio, que podas aportar que unha persoa que é inocente tamén teña o seu análisis de ADN que diga, non, esta persoa non está aquí. Eso é moi importante tamén. Totalmente, non? Ao final sempre poñemos o foco nos culpables, non? Sí, pero sospeitosos. claro, calquer persoa normal, da calle normal, pode verse implicado algunha vez en unha cousa destas raras. Non te crees que sempre o prototipo de criminal de non sei que, pois coincides nun sitio equivocado tal e podente acusar dunha cousa que ti non fixeches. Si tes as ferramentas, date conta que en unha roda de reconocimiento de sospeitosos se equivoca un 50% das persoas que o recoñecen. Se non houbera probas obxectivas como os análisis de ADN que te poden aportar moitísima información, habría xente na cárcel inocente, que supoño que habrá, pero bueno, e imagínate nos países con pena de morte. Non o quero imaginar. Non, millor. Non o quero imaginar, porque un 50% é unha porcentaxe altísima. 50% dunha roda de reconocimiento, Sí, dunha non roda da investigación, pero ti claro, pero segue sendo unha porcentaxe alta. Menos mal que temos a ciencia detrás, non? Que nos respalda para... A xenética forense que é moi obxectiva. Nos non decimos nada máis co que o ADN nos conta. Non decimos como chega ese ADN, aí non decimos nada, solamente ten este ADN que encontramos nesta mostra, ten este perfil xenético que coincide cunha porcentaxe altísima con esta persoa ou non coincide. Entonces, nós sempre vamos tranquilos aos xuicios, eso, porque é tan obxectivo que non podemos sacar nada máis que o que nos contan, o ADN. Entonces, estamos contentos porque resolve moitos casos para un lado e para outro. E ata que punto? Porque é certo que co boom das novelas negras, pero tamén das series, non? Como, vou poñer como exemplo o CSI, pero agora que as plataformas de streaming temos moitísimas series centradas pois, na resolución de asasinatos, como algúns dos que nos estás contando, non? Ata que punto este tipo de series, de libros, ofrecen unha visión nesgada da realidade e, sobre todo, contribúen un pouco a idealizar a profesión, porque eu entendo que a resolución dos casos complexos dos que nos falas, algúns a nivel internacional, tardan moito tempo en resolverse. Claro, vamos a ver, as series de televisión, penso que CSI ten asesores importantes, pero son series de ficción. De todas maneiras, sempre lle digo aos meus alumnos que moitas veces os casos que temos de xenética forense, nin Almodóvar, nin a ficción sabe o que temos moitas veces. Pero como pode ser isto verdad? Non o podes creer, non? Pero é ficción, eles teñen que vender un produto. Por tanto, moitas cousas que pasan aí non pasan na realidade. Pero sí que é verdade que nestes momentos a xenética forense é moi, moi poderosa si temos as mostras ben recollidas e alguén damos moitísima información. Entonces, daros conta que cando hai un acto criminal onde a víctima ou non recoñece a persoa que agrediu ou está morta, moitas veces esos vestixios biolóxicos que se encontran sobre a víctima, no lugar son os testigos silenciosos dese feito criminal. Se esas mostras se recollen ben e chegan ao laboratorio en boas condicións,
podemos saber moitísimas cousas. Contan moitas cousas do que pasou ali. Entonces, penso que é importante e agora eu me lembro que fun a un programa da Dúas que se chamaba 314, que era así de ciencia, e se me preguntaron que lle aconsellaría usted a un criminal para que non o collan? Que non o faga. Que non o faga, porque se hai alguén que sabe recoller, date conta que ahora con unha mostra de sangre do tamaño dunha cabeza dun alfiler, nos sacamos un perfil xenético. Do ADN que sacamos dunha pegada dactilar, sacamos un perfil xenético. Por tanto, que non o faga. Creo que é o mellor consello, Victoria, a todos os niveis. A pregunta era así un pouco rara, que lle aconsello? Pois, eu, que digo, desde a xenética forense, si hai alguén que sepa recoller as mostras, despois de moitísimos anos, nos algúns casos que se resolveron casi 20 anos despois de que se cometera o crimen, se detuvo a persoa que vivía plácidamente pensando que nunca a iban a encontrar. Pero se ti sabes guardar as mostras e a tecnoloxía avanza tanto, eu gardo todo. Todas as mostras de todos os casos. Por qué? Porque o mellor dentro de 10 anos podemos facer algunha cousa que agora non podemos facer. Claro, Entonces, pode avanzar tanto neste caso, a xenética forense. Exacto. Claro. Entonces, hai que guardar todo porque nunca se sabe. Vamos, o consello de que non o fagan eu creo que é o máis... Claro, O claro. máis importante. Ahora a policía científica e toda a xente que recolle mostras como os médicos están moi formados na recollida das mostras. Entonces, normalmente, se se recollen ben as mostras, van a ter un problema. Está ben, iso tamén dá moita esperanza. Bueno, moita esperanza a todos os niveis, Victoria, imos xa rematando, tanto da túa análise, non, da situación da muller, que queda moito por facer, pero que o importante é que teñamos oportunidades e que a intelixencia, quedome coa túa frase, non ten teito de cristal. Rematamos entón agradecéndoche a túa participación nesta terceira sesión do ciclo Ciencia en Feminino, que contamos coa colaboración da catedrática de Medicina Legal, Victoria Lareu, unha actividade que vai ter continuidade o vindeiro mércores, 29 de marzo, coa celebración dunha mesa redonda, neste caso sobre como romper coa fenda de xénero e cales son os retos de futuro. Vai ser a actividade que realmente peche o ciclo de Ciencia en Feminino. Para iso, contaremos coa participación da investigadora en Intelixencia Artificial e profesora da Universidade da Coruña, Verónica Bolón. Estará acompañada da directora do Campus Innova, tamén da Universidade da Coruña, Susana Ladra. E a estes dous nomes unirase Ana Belén Crujeiras, doutora en Bioloxía e líder do Grupo de Epixenómica e Endocrinoloxía e Nutrición do Instituto de Investigación Sanitaria de Santiago. Para completar o panel, tamén contaremos coa participación de Ana Mejías en representación da Deputación de Pontevedra como deputada de Novas Tecnoloxías, pero tamén como enxeñeira da Universidade de Vigo. Para todos aqueles que non nos poidades seguir o mércores 29 de marzo, que saibades que podedes velo nas nosas canles de YouTube ou en todas as nosas plataformas de podcast, dende Spotify ata iVoox, todas elas recollidas na nosa páxina web. Sen máis, Victoria, agradecerche unha vez máis a túa participación neste ciclo de Ciencia en Feminino. Moitas gracias, Laura, foi un placer. Espero que as opinións que temos casi todas sexan, bueno, de algún punto de vista útiles para algo, non sei. Hai que loitar e hai que ter ferramentas e chegamos fixo. A mellor mensaxe para rematar esta terceira sesión. Moitísimas grazas e ata a próxima. Moitas gracias.